Olimpia Valencia naceu en 1898 en Ourense, Valpa. Aos seus 12 anos trasladouse coa súa familia a Vigo, no sitio que o seu padre emprendeu un negocio de hostalería. Olimpia Valencia sempre ha pensado o que quería ser de cando fuse, o que quería estudar de maior. A medicina. Tardou bastante en convencer a súa familia porque a súa familia pensaba que a medicina non era un traballo feito para que o fixese unha nena, unha rapaza. Pero al final a convenceu. En 1919 empezou os estudios en Santiago de na Universidade de Medicina de Santiago de Compostela. En 1925 conseguiuno. Convertiuse na primeira licenciada de medicina en toda Galicia. A miña muller chamase Ángeles Alvariño. Naceu en Ferrol no ano 1916. De pequena mostraba unha gran paixón por todo o que rodeaba. Con 3 anos xa sabía ler. Pasados uns anos aprendeu solfexo e gustáballe interpretar pezas ao piano. En 1936 estudou o bacharelato en Madrid, pero viuse interrumpido pola Guerra Civil e tivo que volver a Ferrol, onde lle gustaba pasar as tardes estudando e aprendendo novos idiomas na praia de Beniños. No ano 1950 acabou os estudios e foi cando comenzou a súa investigación marítima. Durante a súa estadía en Inglaterra foi cando estivo nun buque internacional e descubriu 22 especies novas de plancton. E dúas delas van con seu apelido. Din que un dos 5 buques do Instituto Galego surca os mares co seu apelido. Harry Robles naceu en 1895 en unha vila leonesa en Villamanín. Case toda a súa vida pasou en Ferrol. Con 22 anos foi mestra. Ela preocupouse moito polo cargo dos libros. Entón decidiu inventar un libro electrónico que tiña unha enciclopedia e unha Wikipedia. Tiña sons, luces, todos os inventos importantes da humanidade tiñan nome de varón. No 1949 aprobou o libro electrónico. Hoxe vou vos falar de María Luz Morales, a directora dun xornal. María Luz Morales naceu en 1898, aunque a cidade que lle viu nacer desde nena foi Barcelona, xa que estivo aí toda a súa vida. En 1924, María Luz Morales traballou de xornalista na Vanguardia, xa que ten moitos anos. De pequena, ela tiña moitas paixóns, a literatura, o teatro e o xornalismo. Despois do ocurrido da Guerra Civil, o goberno da Generalitat decidiu que la Vanguardia fora confiscada e se a deixar un cargo.
Antonio Ferrín Moreiras nació no ano, no mes de maio de 1914. O seu pai era un mestre e o que máis quería e deseaba era que os seus 4 fillos tiveran o maior dos legados para él, estudar na universidade. Para iso, a súa familia decide trasladarse a Santiago de Compostela cando o pequeno Antonio só tiña 6 anos. Por sorte, o que non sabía o seu pai era que a terceira das súas fillas iba a se converter na primeira mestra de matemáticas e iba a facer unha tese de astronomía en España. Antonia era moi lista e con 7 anos comezou a escola, con 9 o bacharelato, con 16 finalizou os estudos e con 21 anos comezou a súa carreira como mestra. No ano 1937, o franquismo afastou-no e ata a década dos anos 40 non puido volver á Universidade de Compostela. Observando as estrelas, fixo unha investigación onde atopou unha estrela que estaba tapada por un astro. Isabel Fendal nació en Ordes, a Coruña, en 1773. Seus pais eran pobres. Con 13 anos morra súa nai. Ela marcha a traballar de sirventa e con 20 anos queda embarazada do seu fillo, pero o marido abandona. Pero Isabel Fendal non se echou atrás e decidiu criar ese fillo, soa e pobre. Logo empezou a traballar no orfanato da Coruña de voluntaria e como hacía tan ben o seu traballo, nomaron a directora do orfanato da Coruña. En 1803 inventase a vacuna da viruela, pero nadie sabía como transportar la vacuna a las colonias de América, porque daquela era non existían as neveiras. Entón, Isabel Fendal tuvo la idea de meterle la vacuna a seu fillo e a 28 nenos máis e baixar nun barco chamado María Pita, dirixido por Carlos IV, e dentro el doctor que inventou la vacuna, que se chamaba Palmis. A súa hazaña dura 10 anos e se queda a vivir en México co seu fillo e nunca máis volveu a España.